Os alumnos de sexto de infantil e primeiro de primaria de todos os centros educativos de Ribeira recibirán un exemplar da guía Os bolechas van a Ribeira, a igualdade entre nenos e nenas. Este libro iba dentro da programación que tiñamos para o 25N, o Día contra a Violencia de Xénero, e que foi unha programación dedicada aos centros escolares, dende diferentes edades, terceiro, cuarto da ESO, bachiller, e este libro vai para os máis pequenos. Esta publicación promovida polo Centro de Información á Muller a través dunha achega da Xunta enmarcada no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero percorre as distintas parroquias do municipio, abordando temas relacionados coa igualdade. Tratamos de que estuvera reflexado toda a realidade de Ribeira, como vamos a dirixir a todos os centros, Ribeira ten centros educativos en todas as parroquias, pois vai haber imaxes de prácticamente todas as parroquias de Ribeira, co que máis nos identifica, non? A diversidade sexual, o respeto aos valores e o rexeitamento á violencia son outros dos temas que se abordan neste libro, do que se editaron 1.500 exemplares. Pois falan de como se pode ter unha relación de parexa, pois de home-home, muller-muller, ou incluso non ter por que ter parella. Entón, pois aquí abordamos o que é a diversidade sexual. Se abordan outros valores, como o respeto aos demais, o tema dos xoguetes, aquí, por exemplo, o tema dos valores, que é algo xa máis transversal. O obxectivo do Concello é fomentar a sensibilización contra a violencia e promover a igualdade dende ben cedo.